chapa e pintura fala dun salón de peiteados e dun taller mecánico aparentemente normais. Pero se afondamos na intrahistoria da Rúa das Zocas, atopamos a Chelo e a Raúl, que son os propietarios dos negocios, esparellas e tamén veciños. Son un pobre home. Son un home bo, basicamente, o que a súa exmuller trata a paus, trata mal. El é un home con principios, cunha certa, non sei, unha certa moral distraída, pero, bueno, no fondo é un home o que lle gustan todas as mulleres. Un personaxe de ficción que non existe na vida real, pero maltratado, porque el esfórzase por agradar a todas, pero esfórzase por agradar. E a miña muller, que mira que felices éramos ao principio. Sabes por que quere volver conmigo? Quere volver conmigo para volverme a enganar. E eu sei, no? Eu non quero volver con él. Non fai falta que o xures. Non solamente comparten beira rúa, bar e caixeiro automático. A familia anda malmetendo polo medio. En que se parece unha muller a unha estrada? En que parece mellor se está ben pintada. Ciriaco, o meu personaxe, é o propietario do taller, digamos, o xefe do bando masculino, non? Porque fundamentalmente esta serie trata en clave de comedia sobre a guerra de sexos, non? E aparte dase tamén a coincidencia de que Ciriaco, o sea, o meu personaxe, é o pai de Chelo, que é a propietaria da perruquería, non? E entonces, aparte da guerra de sexos, tamén está o conflito entre pai e filla, motivado por un divorcio. É unha festa sorpresa! Sorpresa! Tan parvo non son, papá. Marchei da casa, quería vivir tranquilamente a miña vida. E meu pai, pois, miña nai botao fora e non encontra outro mellor sitio no que parar que a miña casa. Fillo. Papá! En fin, que as cousas non pintan ben para pobre Chelo, aínda que as compañeiras e clientes do salón de peiteados están con ela a morte. Aínda non morriches? De felicidade cada vez que te vexo. Porco. Son compañeira de traballo, creo que tamén son amiga, pero dende un punto de vista teño unha amistade un pouco deteriorada. Intento aconsellarlas, pero claro, o meu pensamento é o que tens que facer é casar. Chelo e Lola son as mellores amigas e axúdanse mutuamente. Somos amigas porque somos diferentes. Creo que o contrapunto é o que nos axuda a unha e a outra. Aprendo moito delas, a verdade. Tanto das clientas, que soltan as súas as súas pullas, como da xefa, da outra empregada que hai, que é compañeira de traballo, unha clienta que temos fixa, que é a que máis tira de min e a que máis me quere ensinar. Temos un matriarcado importante, asumido, principalmente e únicamente por min. Entón, teño aí miña solla que Serafín, que aguanta carros e carretas, pero que teño razón. O meu personaxe, eu non creo que sexa malo. Non creo que sexa unha mala Lola, unha mala o uso. É o que antiguamente se chamaba muller de moral distraída, que eu penso que non é nada axeitada esa expresión, pero bueno, todo o mundo seguramente entende o que significa eso. Cando se trata de Raúl, cada noite é como un parto sen epidural. Ela preferiría estar en casa. Eu quero que veña pois a consulta, por unha parte porque quero tratala e por outra parte porque, como non teño moitos pacientes e tal, pois... Pola súa banda, os homes máis que traballar pasan o día no taller de Ciriaco. Toda unha exaltación de testosterona e machismo ben rancio. En vez de abogar e optar pola filla, aboga polo xenro porque é masculino. Digamos que a masculinidade está presente no taller, non? Ali súdase, ali vese a selección nacional de fútbol, admírase os desfiles das Forzas Armadas, xa que Ciriaco foi un ex-legionario. Entonces, digamos que esa cousa masculina e española corre polas súas veas, non? Son familia de Ciriaco, son o seu sobrinho, entón, como realmente eu estudiei no seminario, parece ser que teño unha formación para levar un pouco as contas e toda a administración do taller, entón teñeme ali metido nese recuncho e cando hai algún problema, Demetrio é o que tenta solucionalo. Dende o meu punto de vista, dou un punto de cordura a esta comunidade friki que temos no taller. É certo que se xoga con tópicos, pero ao mesmo tempo se critican. Por tanto, eu creo que, como en tantas cousas, se acaba vendo dobles lecturas, non? Para quen queira ver un primeiro plano e quen queira ver outras cousas que hai por debaixo.
En chapa e pintura todo comeza cunha separación e non sabemos se acabará nunha reboda, pero por si acaso non está de máis un pouquiño de chapa e pintura para estar sempre a punto. Con namoradiños que estábamos ao principio. Fala por ti, eu sigo namorado. De min e de todas. Que es moi romántico ti, moi de telenovelas. Pois sí, moi romántico. Tes con nós?